Moi bo día, querida xentiña de Polo Mundo Adiante. Vedes este que está aquí detrás? É o meu malbón. É un malbón moi especial. Bueno, eu chamolle malbón. Non sei se ao mellor en vez de malbón é geranio ou se vos lle chamades de outra maneira. Pero é un malbón moi especial porque leva comigo, calculolle eu, que debe levar como uns 23 anos. Empezou comigo sendo un pequeniño esqueje. E quero vos contar como eu o coido para que dure tantos anos. Non me digades que non é impresionante. Como calquera outro tipo de planta, si a deixamos á súa buena aventura, pois pode ser que teñamos suerte e pode ser que non. Como todas os seres vivos, poden afectar pois moitísimas enfermedades, plagas, e sempre hai que estar pendiente. Vamos por partes. Bueno, como xa ten tantos anos, xa estuvo vivindo en moitos sitios. Cambino de maseta, pois, moitísimas veces. E esta última, que lle collín, xa debe levar nela, non sei, ao mellor 4 ou 5 anos, é moi difícil cambiarlle a terra, cambialo de maseta. Non é como a outra que é máis manejable, porque ademais teño todo amarrado polo teito, é moi difícil cambialo de maseta. Entonces, agora o que teño que ter é cuidado de que a alimentación desa terra sexa adecuada para o seu tamaño. Ao largo de todos estes anos tuve colaboradores desinteresados que me axudaron moitísimo a alimentar esta planta. E vouvolos a presentar. Caro, Borralla. Este é a Borralla. Caro, vente. Ese que anda por aí así medio loco é Caro. Seguro que moitas veces... Oi, que me tiras. Seguro... A ver, é que quer salir no vídeo. Seguro que moitas veces escoitastedes que a merda de can non é adecuada para abonar. Eu tamén o escoitei, pero nunca fago moito caso do que di a xente por dicir. Comprobino eu, o sea, eu levo 20 e pico de anos alimentando ese malbón con merda de can. Claro, por suposto, non só lo deste, porque xa tuvemos outros cans. A ver, nada, que quere salir. E tamén foron os colaboradores principales para abonar este mismo malbón. Pois eu o que fago ca merda de can é poñela aquí, debaixo desta pedra. Sempre teño unha pedra na maseta, para que a merda non este ao aire libre, anden moscas nela e así. Sempre a poño debaixo de unha pedra bastante grande, vedes, e teño aí. E así queda aí sempre tapada e non andan outros bichos nela. Deste xeito, xa non só alimentamos a planta, ao malbón, senón que tamén alimentamos a terra. A terra ten que estar viva. E unha terra dunha maseta sufre moito porque está como aislada do mundo, non ten contacto con outras plantas, con outras raíces, con microrrisas, non ten contacto con nada, está aislada. Entón, esa terra hai na que manter viva, e para mantela viva hai que terlle a humedade adecuada, nin moi encharcado, nin sempre húmedo, vale, que non estea seca, e tamén lle hai que axudar para que outros bichos, porque aquí fórmanse como colonias de bichos que veñen a descompoñer a merda do can. Entón, así, o facerlle a vida agradable aos bichos, queren quedar na maseta, e axudan e colaboran co malbón para que a terra teña vida propia.
E por que a de can sí e a de gato non? Porque teño 3 gatos. Pois eu, polo simple motivo de que os gatos suelen ir a facer sempre as súas necesidades ao mesmo sitio. E se eu poño a súa merda na maseta, van a considerar que ese é o sitio adecuado onde eu quero que eles vayan. E farían todo aí na maseta. E o mexo de gato sí que queima as plantas. Entonces, por eso, a de gato, non. Outra cousa que fago tamén en todas as masetas que teño é que cando teño así algunha pesa de fruta que está podre, normalmente masán ou pero ou así, e cando se me pudren, poñoas nas masetas. Non é que lle vai a aportar uns beneficios tremendos para como abono, pero o que sí consigo é que haba miñocas na maseta, lombrices. E xa sabedes que as lombrices que colaboran moito cas plantas, porque elas sí que fan un abono excelente. Entón, si conseguimos que nas nosas masetas as miñocas, as lombrices vivan felices, xa temos medio traballo feito. Mirad. Estas son as miñas socias colaboradoras. E como a inmensa maioría das plantas precisan para florecer e para botar unhas follas bonitas, pois precisan fósforo, calcio, potasio, magnesio, pero xa sabedes que eu gústame botarlle un puñadiño de vez en cando me acordo, tampouco moito. A ver, tampouco non é unha cousa que hai que chalarse con ela, pero de vez en cando botolle un puñadiño de borra de café a todas as masetas. Ou mesmo na agua de regar tamén yo boto, e así tamén se lle fago como unha especie de té de café, e tamén yo boto. Depende. O que é importante cando usedes a borra do café, que cando cha dan no bar trae a forma así do pozo do café todo nun bloque, iso hai no que desfacer. É importante que estea nunha caixa aireado e de vez en cando pois movelo para que non forme hongos, que estea ben seco e solto, para que non forme hongos, porque se cría hongos e ti os botas á maseta, podes enfermar a terra e a consecuencia é que vas a enfermar a planta. Outra cousa que tamén fago é así, cando me acordo, máis ou menos, non sei, unha vez ao mes ou así, é botarlle lixiviado de miñocas. Esta é a miña vermicompostera, o sea, a composteira de miñocas. E o que fago é coller estes lixiviados. É super cómoda, Si queredes que vos enseñe como se fai, dixídesmo nos comentarios, digo vos como se fai, que é moi fácil, con materiales que podedes encontrar facilmente. Mirad, o lixiviado ten que ter, vou tirarlo igual aquí, un color clariño, como castaño clariño, como se fora un té, así. Non pode oler a nada. Se vos tendes unha composteira e o lixiviado, o sea, como se fora vai drenando entre a materia toda que lle boto para que coman e a actividade que teñen elas física, pois fan este lixiviado. Se o lixiviado voso ten mal olor, é porque algo está mal feito. Ou se é espeso, ou se ten terra ou así, algo mal feito está aí. Entón, se queredes que vos diga como se fai, deixades aí nos comentarios e enseño-vos como se fai. Pois o que fago co lixiviado, de vez en cando, é a unha proporción de unha parte desto 10 de agua, tampouco non é que o mida, máis ou menos, vale? Entón, boto aquí, con isto cheo de agua, pois de vez en cando rego. E vou vos a presentar as outras socias colaboradoras desinteresadas, que son estas dúas. Están aí quietiñas agora porque están tímidas. O estanque este no que viven elas é un estanque, valga a redundancia, un estanque estanco.
entonces teño que, para limpialo, teño que vacialo. Toda esa agua, sempre, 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 a aproveito para botarlle a todas as masetas que teño daqui de arredor. Sempre. Aparte de todos os abonos que xa vos expliquín que lle boto, de vez en cando tamén teño aquí o meu purín, que pode ser de ortijas, de consuelda, de bardana, bueno, pode ser de calquera erva que vala para facer o purín, e tamén de vez en cando lle boto desto. Pero este solo moi de vez en cando, porque como cheira moi mal, se o boto aquí nas masetas na porta da casa, pois queda mo cheiro aquí durante unha semana. E agora vou vos enseñar a parte, digamos, de atrás do malbón. Sempre lle teño unha cana, esta é unha cana da Habana, unha cana dura, ou un pau, ou calquera cousa que sexa resistente para axudarlle a agarrar. Sempre vou axudándolle con bridas para que estean amarrados, sin que as bridas apreten nunca moito, que teñan holgura. Vale? E se vexo que en algún momento algunha brida lle apreta moito, cortolla, esta por exemplo xa está moi apretada, cortolla e poñolle unha, pero que este un pouquiño máis flosa. E para agarralo ben polo techo, o que fago é con un ferro destes que son así galvanizados, que son bastante fuertes, corto así un cochiño co cortaferros, e o que fago é doblalo en forma de S, a axuda de dous alicates, así, e agora este lado ao revés. Entonces así podo colgar isto no cordel e aquí colgar o tallo do malbón. Os malbóns non son trepadores, e por el mismo sería incapaz de ir así pola columna e estar todo polo teito. Hai que axudar, e para iso son estes ganchiños que fago eu. Póñolle un cordeliño aí á columna, colgo así o meu gancho e aquí en isto colgo o malbón. Que despois de abaixo nin se ve. E agora que xa vos expliquín pois como abonalo, como entutoralo, como agarralo ao techo, vamos a ir cos outros coidados, cos que hai que ter precaución todos os días do ano. Sempre teño a precaución de mirar se hai algunha folla que está mal, sospechoso. Se algunhas follas aparecen con buratiños, hai que ir mirar a ver quen é o personaje que está facéndolle mal e quitalo inmediatamente, canto antes mellor. Se vemos follas que están así comidas, con coidado damos a volta aquí á folla e normalmente por aquí por atrás hai un gusanito que facilmente se pode confundir con un dos nervios do envés da folla. Poden ser moi pequeniños, como de 2 ou 3 milímetros, pero acaban ca planta. Entón eses é mellor facerlle así e esmajalos e quitalos da planta. E se está moi comida a folla, pois tamén lle quitamos. Outro dos bichos que lle pode atacar aos geranios, malbóns, gitanillas, bueno, todo este tipo de plantas, é un que se chama o taladro do geranio. É malísimo de erradicar porque pode botar todo o ano na planta, porque ten como distintas etapas. Hai un momento que é mariposa e hai un momento que é larva. A mariposa pon os ovos e suele poñelos, por iso é moi importante non deixar, por exemplo, flores que están medias muchas e así, non deixalas na planta. De vez en cando haillas que quitar, porque as mariposas poñen aquí os ovos e as larvas, cando nacen, son como uns gusanitos así verdes, como de entre medio centímetro, un centímetro, que poden ser entre verde e castaño clariño ou así, e son peludas, son diferentes ás outras que fan os buratiños nas follas. Entonces as larvas alimentanse do que queda do resto da folla vella e logo despois baixan polo tronco e métense no tronco, fan un burato e métense en dentro e aí
poden pasar o inverno alimentándose da salvia da planta. Entón aí sí que xa mata. Se vedes buretiños no tronco, hai que cortar polo san. E cando o debo do bicho se encontra nun estado de mariposa, eu encontrei unha forma boísima de acabar con elas. Vou lá enseñar. Colocando este tipo de trampas que son para atrapar polillas, que teñen atrayente, non sei se teñen feromonas ou algo así, é atrayente, ten como un pegamento e quedan aquí pegadas. Este ano a verdad que non collín ninguna, bueno, afortunadamente tuve suerte, e tamén estuve buscando a ver se encontraba algún tallo con un buretiño para vos enseñar o gusanito que se mete dentro, pero bueno, afortunadamente tampouco encontrei ningún. Pero acordadvos que se vedes un buretiño no geranio, no tallo, se o buretiño está aquí, hai que cortar polo san, por abaixo, vale, por abaixo do burato, porque seguro que hai en dentro un bicho que vai a pasar o inverno aí en dentro, alimentándose da salvia do pobre do geranio ou do malvón. E vou empezar xa ca limpeza das follas. Eu as follas sempre as quito a man, teñen un xeito que é de partir, o sea, para un lado non vai e para outro parte perfectamente a carón do tallo e queda moito mellor que con tixeiro así. Eu parto sempre a man. A non ser que queira cortarlle ramas, porque hai anos que medra moitísimo. Este ano non, porque non tivo horas de calor suficiente para esplayarse todo o que se esplaya normalmente todos os anos. Entón, se solo lle quito follas, quitollas a man. Mirad, por exemplo, esta folla é algún tipo de hongo. Se a planta estivese moi afectada, pois habería que tratala con un fungicida. Pero se solo son así unhas follas, eu quitollas, retirolle todas as que estean mal, deixo a planta saneada e non lle dou ningún tratamento máis. Vedes? Fijadevos que aquí hai un tipo de fungo, nótanse unhas puntiñas amarillas por aquí, pero polo envés vese perfectamente que hai como unha especie de fungo. Acabo de encontrar un buretiño dun taladro do geranio para vos enseñar. Bueno, este xa se ve perfectamente que xa non é deste ano, senón habría que cortar pois incluso un pouquiño máis para baixo. Pero mirade, este tallo secou porque aquí había un bicho comendo del. Non sei se é que o bicho morreu aí, pero bueno, cando vexades o buretiño así, este é o que vos dixo eu que hai que cortar polo san. Isto é o que acaba o 90% das veces que morren os geranios é por culpa deste bicho. Flores secas, follas vellas, follas marchitas, follas debilitadas. Todas estas follas que lle quitamos non valen para compostar, non as botedes á composteira, nin as usedes para nada, directamente todo para a basura, porque poden ter enfermedades, ou poden ter algún hongo, ou poden ter bichos, e se lle botamos todo á composteira vamos a triplicar todas esas enfermedades. Así que isto non vale para nada, directamente, todo para a cañeira. E penso que non me queda nada máis por contarvos sobre os coidados do meu malvón. Pero se tendes algunha dúda, preguntádeme por aquí que eu vou vos a responder, se é que sei. E non me queda nada máis que dicirvos que non vos marchedes sin darlle o like, e se aínda non estades suscritas, suscribídevos. E por suposto sentidevos en total libertad de compartir o vídeo con quen queirades. Deica!